dar continuidade durante esta semana importante, semana para destacar as nosas letras, a nosa lingua, a nosa cultura, a promoción da nosa lingua en todos os recunchos da nosa cidade, a valorización da nosa lingua como un tesoiro cultural de todos os galegos e galegas, o impulso da nosa lingua na administración pública, a pesares de algúns que intentan que desaparezca da mesma. O BNG celebra esta Semana das Letras Galegas co orgullo e coa coherencia de non ser simplemente unha celebración de un día, sino que o demostramos na nosa acción política que o apoio á nosa cultura, ao noso patrimonio e á nosa lingua é algo que facemos os nacionalistas todos os días de todos os anos. Non quixemos tampouco centrarnos únicamente na figura da persoa homenaxeada neste ano, senón que quixemos facer tamén unha programación de actividades que poidan chegar a todo o mundo. E tamén tivemos, como sempre, coidado de prestar especial atención á poboación máis cativa, os nenos e nenas pequenos e tamén a xente moza, porque, como ben sabemos, nunha cidade como Vigo, entre a xente máis nova e onde cae dunha maneira máis acusada o uso do galego,